A disputa polo goberno do Concello de Catoira péchase co regreso á alcaldía do socialista Alberto García. O veterano rexedor perdeu o bastón de mando o pasado ano a favor do BNG de Xoán Castaño, grazas ao apoio que a súa formación recibiu por parte do PP. Un apoio que xa máis se concretou en acordos, o que propiciou que ambos partidos estivesen cruzando as acusacións durante meses. Dada a situación actual, o PP patou cos socialistas na denominada Operación Drácar, unha moción de censura para derrocar a Xoán Castaño e establecer un goberno en Catoira no que se alternarían no poder socialistas e populares. A moción non se pudo levar a cabo debido á dimisión de Xoán Castaño, que patou o seu cese con 3 edís socialistas que non aceptaron o acordo do seu líder cos populares. Esta situación obrigou a realización dun pleno extraordinario de investidura no que finalmente Alberto García recuperou a alcaldía grazas ao apoio de 4 dos 5 concelleiros socialistas. Diríamos porque así democráticamente quixeron os veciños de Catoira, non? E, polo tanto, pois, os veciños son ao final quen manda, os veciños e as veciñas, lóxicamente. E, por tanto, aquí estou. Isto non debía haber sucedido, é unha pérdida de tempo absoluta, levamos un ano sin que o ayuntamiento funcione como tuvo que funcionar. A dirección provincial do PSOE mostrou o seu apoio ao veterano rexedor socialista, motivo polo cal se pode entender que os compañeiros contrarios ao pacto co PP, como Juan Touriño e Purificación García, votasen ao seu favor. Non fixo mesmo Roberto Bouzón, que optou pola abstención evidenciando unha ruptura dentro do PSOE de Catoira. Bueno, non o sei porque Roberto e máis os outros concelleiros tiveron unha reunión na provincial ayer e quedaron de votar a favor. O sea que non sei, a veces un pois cambia de opinión da noite para a mañán. A pesar da división interna, Alberto García asegura que contará con todo o seu equipo. Hombre, lóxicamente, se votaron a favor é lóxico que estén no equipo, non? E incluso que se estuvo, pois eu non teño ninguna cuestión en que participe, non? No tema do goberno. O veterano alcalde socialista asegura que o pacto co Partido Popular está totalmente roto, pero que está disposto a dialogar coas outras formacións. Tamén ten previsto continuar na alcaldía ata o final do mandato. E ora, se salín alcalde, é que non quero pasar por o aro, nin vou pasar por o aro do BNG. De non chegar a acordos con outras formacións, o rexedor ten por diante 3 anos de mandato en solitario, xa que o seu partido conta con 5 dos 11 concelleiros da Corporación Municipal. E a isto súmase que dentro do seu equipo 3 concelleiros son críticos á súa continuidade na alcaldía.